grazas por acercarnos a escoitarnos unha tarde ademais que está moi desapacible. Vamos a estar pasando un rato falando de Celso Emilio Ferreiro, e o primeiro vou a contar un pouco como nace todo isto. Os aproveito para ademais presentar un novo sello, unha nova línea editorial dentro do que é Editorial Elvira e Mundo detrás do marco. Mundo detrás do marco, por certo, quero falar un poquinho desto. Naceu aquí ao lado, na Rúa Londres, donde houve unha cafetería fai uns anos, unha cafetería cultural, donde nace realmente Editorial Elvira, por la relación con Carlos Soroza. Bueno, moitos de vos coñecedes esa historia. Aí nace realmente a editorial, que logo se traslada á Rúa de Santiago, onde se ten a súa sede, e empeza a traballar e a facer cousas como Roza. Vai pasando o tempo, desde fai xa un par de anos, pensábamos na editorial que pola nosa línea de edición, as cousas que editamos, moitas das cousas que editamos, como foi Esquizoide, ou Dúas Viaxes, ou moitas obras que son recuperadas no tempo, feitas nos anos 70, e que unha línea que a mí personalmente como editor me gusta, e que creo que temos que recuperar, porque é un patrimonio cultural de Galicia enorme, pois empezamos a editar. Como digo, desde fai un par de anos pensábamos que había que darlle máis identidade. Entón, pensando moito, e a raíz do Cabronario, cando sale a idea do Cabronario, buscamos un nombre para sacar unha línea editorial onde enfocar. Elvira seguirá ca súa trayectoria e as súas publicacións, pero ten que haber unha línea que enfoque este tipo de publicacións. Esa línea que se presenta hoxe, onde sale o Cabronario, é Lusco Fusco. Por que Lusco Fusco? Bueno, primeiro porque é moi bonito, a mí me parece, non? Pero ademais de ser moi bonito, o Lusco Fusco pode ter moitos significados. Sabemos que Lusco Fusco é entre o día e a noite e o día. Ese momento de sombra que pode ir para máis sombra porque chega a noite, ou pode ser que arranque o día. Ben, pois isto ten moito que ver co que vamos a falar hoxe. Por que? Porque ahora mismo ese Lusco Fusco é o sentimento que eu teño personalmente, e supoño que moitos de vos, sobre o que pasa no mundo. Non sei se que realmente estamos ante unha sombra que está aí e que vais acercando, ou a mellor vai amanecer, ojalá sea así, que vai amanecer e non sea unha sombra. Digo isto porque este libro que está aquí, este artefacto, como me gusta chamar a certos libros da editorial, ten un traballo detrás que nace con Xavier Ferreiro, fillo de Celso Emilio, que me propón un día rescatar todo isto. Todo isto ten un sentido, ten varios sentidos de por que eu decido editarlo. Primeiro porque son un gran admirador de Celso Emilio Ferreiro. Eso coñecía Xavier xa. Pero segundo, porque este libro ten moitos significados. Ten primeiro un significado que para min é fundamental, e é que isto é un elemento máis da memoria histórica que non podemos perder. Creo que iso é un elemento fundamental. Pero ademais é que se convirte nun artefacto de resistencia cultural. En momentos como os que vivimos hoxe, onde a ultradereita está campando xa por toda Europa, creo que isto que está feito, pois eso, alá polos anos 50, 60, 70, cando Celso Emilio escribía todo isto, e escribía incluso desde Venezuela, donde decía que botaba de menos a súa terra, aquí non había neste país máis que sombras. Sombras que ás veces parece como se quixeran volver, non? A mí é algo que me preocupa. Eso, e a memoria histórica todavía aí, camiñando moi lentamente, non? Pois creo que isto é unha reivindicación, un elemento transversor de todo isto, reivindicativo de algo que eu penso que non podemos perder. Ademais, falo desde reflexións propias de por que editar isto en momentos tan duros como os que estamos a vivir hoxe, non? Donde
donde estamos a ver o xenocidio que se está facendo en Palestina, non hai unha noite que non chega a miña casa e non teña a teima de ver as noticias, xa non por saber cantos mortos máis hai, porque sei que xa hai máis de 30.000, senón pola indiferencia que ten o mundo respecto a eso neste momento que me parece tan importante. Sei que hai 6 ou 7 conflitos bélicos máis ahora mismo montados no mundo, non? Este é especialmente duro pola forma que se está a facer, ademais, non? Porque é un pobo que non ten forma de defenderse, vale? Entonces, todo isto, o veño a decir, fago esta reflexión, porque todo isto que escribía Celso Emilio, este é un libro duro, duro contra o franquismo, duro contra a monarquía no seu momento, e duro contra a Iglesia. Arriesgado probablemente de editar? Sí, probablemente sí. Pero creo que é absolutamente necesario, porque, como decía ao principio, isto non ven a ser máis que unha peza dentro da memoria histórica que non podemos perder. Estou especialmente contento e alegre de, desde este pequeno xesto, poder contribuir a que non se esquenzan estas cousas. Polo demais, creo que ademais o limiar que fai Xavier Ferreiro, que nos pon no contexto en que son escritos todos estes poemas, pois dalle todavía moito máis valor á obra. E pensar además que, bueno, que Xavier é fillo de Celso Emilio, e a súa memoria tendrá moitas cousas que creo que son dignas de ler. Espero que vos guste, espero que o libro teña éxito, pero non por o éxito editorial que poda supoñer, sino porque moita xente, sobre todo a xente nova que ten ese limiar para ter un contexto do que está escrito, se dé conta de que aquelo non está tan lonxe, aquelo é bastante reciente e se repite moitas veces noutras partes do mundo. Por lo demais, pois, hoxe nos acompaña Antonio García Teijeiro, gran conocedor da obra de Celso Emilio, que nos vai a falar un pouco da súa opinión deste libro, e, por suposto, Xavier Ferreiro, a quen estou ansioso de escoitar esta noite o que nos conte, que seguramente ten dentro. Antonio, cando queiras, gracias. Bueno, boa tarde. Era aquí o profesor Rosso Montero, para mí unha responsabilidade, pero teño que dicir que para mí é unha satisfacción enorme os estar aquí, porque a mí isto sinceramente pareceme un acontecemento literario de primeira orde. Non é doado atopar os poemas de Celso Emilio Ferreiro que están neste libro e son absolutamente necesarios dende o meu punto de vista para comprender non só a Celso Emilio que sí, sino tamén a situación que se viviu en España durante moitísimo tempo. Para mí Celso Emilio Ferreiro é unha referencia indispensable. Rosalía, a que levo no corazón tamén, día hoxe, 23 de febreiro, día da Rosalía, e, por outra banda, o 23F, que se ti falabas de fascismo, antifascismo, todo hoxe un día tamén como para recordar. Para recordar para que non se faga, para que non se produza máis, quero decir. Quero salientar en primeiro lugar a miña satisfacción pola publicación do Cabronario, porque estou convencido de que a forza que posúe é a base sobre a que se erixe boa parte da obra de Celso Emilio Ferreiro. Unha obra a súa chea de autenticidade, de ironía, de denuncia, pero tamén de fino lirismo cando o seu estado de ánimo o requería. Léanse, senón, os fermosos poemas de Onde o mundo se chama Celanova, dedicados a Moraima, unha muller que cheguei a adorar profundamente. Emocionantes, en verdade. Parabéns, pois, a Xavier Romero por atreverse a publicala en edicións Lusco Fusco, agora, e a Xavier Ferreiro, que había tempo que non estaba con ele, que, sinceramente, pois me produciu moita ledicia volver a velo, por poñer nas nosas mans, un libro de poemas tan sorprendente, demoledor e directo como necesario para comprender a Celso
en toda a súa amplitude. Un proxecto, sí, un proxecto necesario, pero que supuxo unha enorme dificultade a hora de buscar algúns poemas e estruturar o libro. Non imos descubrir aquí hoxe a calidade poética de Celso Emilio Ferreiro. Iso é algo que xa está asumido. Un dos grandes da poesía galega. Celso Emilio Ferreiro, nas palabras de Xesús Alonso Montero, que non sabía que ias estar aquí, foi un poeta de éxito, unha voz que move e conmove a propios e alleos nun intre en que a poesía social encontraba tantas exixencias e moitas reticencias. El mismo afirma que isto se debe fundamentalmente a dous componentes da súa poesía. O seu compromiso, a mocidade sentiuno como seu, e a súa autenticidade sen a cal non se produce a gran poesía, sen a cal Celso sería únicamente un oportunista. Concordo co eximio profesor en que estes dous aspectos da súa obra están sempre nos versos e consegue con eles sacudir o lectorado. Eu podo afirmalo porque o experimentei en primeira persoa. Celso Emilio abriu horizontes a miña lectura poética cando era un neófito absoluto, non só escribindo, senón lendo. No Cabronario podemos descubrir ese compromiso, esa autenticidade, pero cunha temperatura moi alta emocionalmente provocada pola ira, pola dor que padecía, pola impotencia que o agobiaba e pola carraxe que sentía polo ditador e o seu réxime político. Unha ditadura pechada, cruel, que o amargaba interiormente. E iso había que tiralo de dentro. Non foi o único. Lembro poemas de denuncia escritos naqueles anos 49-50, por exemplo, de Rafael Alberti, nas súas coplas de Juan Panadero. Que castigo, es un desierto, sin sol, sin aire, sin agua, un mudo arenal de muertos. Ya no hay tardes ni mañanas, llueve cal de las esquinas y cera de las ventanas. Qué larga noche, los muros se han cerrado como losas de un gran cementerio oscuro. Mas caminan, pero son ciegos difuntos que arrastran polvo por un callejón. Juan Panadero despierta y sobre una España viva ve andar una España muerta. Pero alá polo ano 1973 conseguí un libro que me cambiou moitísimo da miña concepción, non só literaria, senón vital. A Antología Rota de León Felipe. E no seu libro, el poeta Albito, lín un fragmento escrito entre 1941 e 1942 que me deixou estupefacto. Lín nel: la verdad es que cuando Franco, el sapo iscariote y ladrón, con su gran escuadrón de cardenales y banqueros, se atrevió a decir que la guerra de España era una cruzada religiosa y que Dios estaba con ellos, al poeta le entraron unas ganas irrefrenables de blasfemar. Era a primeira vez que eu lía un insulto tan cru a un ditador ou ao ditador que deixoume abrallado. O libro estaba impreso en Argentina e, lóxicamente, prohibido en España. Eu localiceino, curiosamente, nunha feira do libro aquí en Vigo, no ano 72 ou 73. Cando coñecín a Moraima e tiven a sorte de vivir unha fermosa amizade con ela, penetrei no mundo máis descoñecido de Celso Emilio Ferreiro. Ela falábanos de Celso cun cariño moi profundo e revivía nas palabras o moito que Celso, de familia, sufriu ao longo dos anos. Anos moitas veces escuros e inxustos que marcaron o poeta dun xeito ben fondo. Que tería sido de Celso Emilio sen o apoio desta extraordinaria muller? Faláunos de moitos dos poemas recollidos neste magnífico volume do Cabronario. Mesmo nos leu algúns. Creo lembrar que eran poetas de Alcesa de Nano que removeron o meu espírito. Comecei a comprendelo e a amalo un pouco máis.
boa parte do período máis negro por inxusto que Celso viviu foi nos dado a coñecer por esa moraima maravillosa a que en tanto quixemos, que nos clarexou certas vivencias do poeta, ás veces manipuladas con moi malas intencións. O Cabronario é un libro que se debía coñecer, máis que pola calidade poética que, sen dúbida, moitos poemas, moitos teñen, polo que significou para Celso Emilio Ferreiro. O Cabronario é froito da impotencia, da ausencia de liberdade, do lixo humano que provoca unha ditadura sostida por unha clase dirixente completamente afastada da dignidade do ser humano e que reprime sen piedade. É a denuncia deses anos da fame, do mercado negro e do extraperlo, agravados pola conxuntura internacional. A Celso Emilio Ferreiro doíalle a situación. Sentíase agredido, ferido polo desatino dun sistema que denigraba as persoas. Un réxime cruel onde reinaba a injustiza e a falta de liberdade. E como reaccionaba o poeta? Pois escribindo e poñendo no papel a rabia que ocorría. Esa rabia que o levaba a escribir poemas dirixidos a persoas concretas, datos directos a Franco e aos esbirros que levaban o temón do país sen ninguna sorte de sensibilidade, onde a liberdade era unha quimera e a represión algo habitual. Así pois naceu o Cabronario, un poemario de resistencia cultural, pero tamén de resistencia persoal e de resistencia social. Un material que Celso guardou no escuro do esquecemento. Un alegato contra o fascismo sen ningún medo. Un sistema que agora mesmo é unha gran fantasma que percorre Europa, como ben dixo Xavier, e o mundo. Son poemas ateigados de veleno diante da falta de liberdade e, lóxicamente, de xustiza. Son poemas de diferentes épocas poéticas que van de 1950 a 1973. E o autor do Limiar fala de dúas épocas. Unha, a época de Vigo, entre 1950 e 1966, e fala dos canti de la nova resistencia española, o cancioneiro de Einaudi, ese cancioneiro antifascista que recolleu 4 poemas de Celso. E longa noite de pedra do ano 1962. E despois a época de Caracas, entre 1966 e 1973. E ali están as cantigas de Escarnio e Maldecir, Paco Pixiñas, Os Autentes, Cimiterio Privado e a César Enano. Di o autor de Limiar Cabreante que se mencionan as obras destes dous ciclos por seren os máis vencellados coa obra escarnecedora e de maldecir de Celso Emilio Ferreiro co contido de O Cabronario. Polo seu rigor e personalidade, aínda que Longa noite de pedra na etapa de Vigo sexa unha obra de diferente natureza, mais dun carácter parecido que de alguna maneira entronca coa poesía dese chamado cancioneiro de Einaudi. Quero salientar aquí algo que Carlos Casares cita no artigo Cousas do Corazón. Este artigo foi publicado na Voz de Galicia en 1982, se non me equivoco. Di o artigo, e di Carlos, nalgúna ocasión Celso recitounos a un grupo de amigos en Santiago un poema feroz, cheo de graza maledicente, sobre un inimigo, alguén que presudicara ou perseguira ao poeta polas súas ideas políticas. O poema formaba parte dun libro inédito que se titulaba Cabronario. E continúa Carlos Casares afirmando algo que nos serve de referencia esencial deste poemario. Para él era un libro de enorme enxeño no que o poeta demostra unha gran habilidade para o humor acedo e o furor satírico. E segue a dicir Casares que o propio Celso Emilio Ferreiro, sorprendido da xenreira que lle saía pola boca, dixo que non sabía de onde viña el toda aquela mala uva. Alguén dos que escoitaban aclaroulle: do corazón, Celso, do corazón. Coido que non se pode explicar mellor o espírito deste Cabronario. Sai das entrellas do poeta como un estouro da conciencia cotiá. Un home que está amargado, case afundido polo que o oprime,
e crea unha obra satírica moi potente e de poemas antifranquistas. Palabras convertidas en balas que resoan no seu interior. Moitos dos cales foron publicados en folletos varios e cunha imensa cantidade de pseudónimos na sinatura. Celso, nestes poemas, como firma o prologuista deste libro, séntese herdeiro non só da poesía quevediana, senón dos poetas satíricos, humorísticos e resoubeiros do século XIX. A vertente poética de Celso Emilio Ferreiro neste poemario é de activismo político, cómico, humorístico, de sátira en verso concreto, como por exemplo os epigramas, fábulas e variedades, e unha enorme variedade de letrillas. Estílase a semblanza de personaxes e fai do soneto a artillería pesada que lle dá contundencia. Poesía que golpea, que dispara, canóns que perforan as mellores blindaxes da época, con Franco no albo. E deste cabronario, cun limiar que é prácticamente un estudo no que se contextualizan os poemas, coñeceremos o nacemento dos mesmos, as diferentes épocas nas que se desenvolveron, o mundo antes e despois de Gulliver Ferreiro e esa controvertida guerra poética nos tempos de Caracas. Cada poema ten unha explicación e uns comentarios moi necesarios e precisos sobre os personaxes e o contido e as causas dos mesmos. Coñeceremos tamén os pseudónimos cos que o poeta asinaba boa parte deles: Aristides Silveira, Alexis Bainacova, Nesquezas Cocán Morde, Pero de Fonlor ou Estou que boto lumen, entre outros. Fermosísima edición, Xavier. Moi coidada, como cada libro que sae desta editorial. Unha cuberta magnífica e uns debuxos interiores, poucos pero fermosísimos, e moi acaídos, ademais, obra do artista pictórico Xavier Magallanes, e que se pecha unhas páxinas interesantísimas nas que se reproducen documentos orixinais mecanografados con anotacións e entrañables fotografías do poeta. En definitiva, estamos asistindo a un acontecemento literario extraordinario. A voz muda de Celso Emilio resoa nuns poemas que ven a luz, afortunadamente, cando eran poemas que circulaban dun xeito clandestino e eran recitados en privado entre amigos. Eles me permitir que lea 3 poemas, parece ben, 3 poemas, que collín, podría ler moitísimos máis, pero non pode ser. Se me permites, Antonio, antes de ler os poemas, eu quería agradecer, cando eu cheguei un día con este traballo, con esta idea, a Editorial Elvira, todo o mundo se ilusionou con poderlo sacar adiante, non? O primeiro agradecemento que teño que facer, dende logo, é a Xavier Ferreiro, que pensara en nos para unha responsabilidade tan grande como editar o Cabronario. Pero que toda a xente que colabora aquí, desde Lois Arias, que fai a maquetación, Xavier Magallanes, que se ilusiona dende o primeiro día en facer a portada e as ilustracións, con todo enriba da mesa para facer o que nos gustaba, hasta toda a xente que rodea a editorial, ¿no? que desde a maquetación tamén de portada, a cargo de Rubén, desde a corrección, que ten moitísimo traballo, moitísimas horas a cargo de Arantxa e Xavier xuntos. É dicir, detrás de un libro como este hai un ano de traballo intenso, pero que sobre todo, teño que agradecerlo aos que me rodean, isto sería imposible sin eles, ca ilusión que produce sernos quen de publicar unha obra como esta, o Cabronario. Gracias que estades todos por aquí, porque de verdad que sin vos é imposible sacar isto adiante. Parece ben correcto, moi correcto. Bueno, vou rematar as miñas palabras con estes 3 poemas. Non está por aquí. O primeiro chamase Ante un retrato. Este que veis aquí, Paco del Pardo, por la gracia de Dios tirano abyecto, careta de Caín, brusco en perfecto, mestizo de beato y de bastardo. Sembró nuestro vergel de espino y cardo, cubrió nuestro solar de aire infecto, trocó a un pueblo joven en provecto
vendió la patria al yanqui y al bigardo. Creó la España una en los cohechos, grande en los fraudes, libre de derechos, impávido a los llantos y protestas. Verdugo nacional de sangre ahito, su destino final será escrito, ha de morir con las polainas puestas. Segundo chámase Baile en el Palacio. Baila Carmen con Carrero, Blanco, Luis y Marino, mientras Pacomio Pardero ensaya un salto caprino. Toca el obispo el trombón, el opus un gran fagot, y Juanito el tontolón llora porque no bailó. Pacornio consuela a Juan, ya vendrán tus tiempecitos, con tu mujer bailarán y entonces darás saltitos. Y el opus y Juan Borbón, Carrero, el obispo y Carmen, con Paco cantan un son y así continúa el baile. Y para rematar, Pax franquista. España, sangre y arena, 30 millones de sombras atadas a una cadena. Todas llevan en la faz un sello del mismo puño, 25 años de paz. Paz de cuartel, paz de preso, paz de pueblo machacado, paz de palo y tente tieso. Paz de osario y cementerio, paz de tierra despoblada, paz de oprobio y cautiverio. Paz de mazmorra y censura, paz de perro amaestrado, lamiendo a la dictadura. Paz de robo financiado, paz de pulpo y monopolio, paz de fusil apuntado. Paz de obispo troglodita, solideo ensangrentado, don opus hermafrodita. España, sangre y arena, 30 millones de sombras atadas a una cadena. Muchas gracias. En galego, ese poema. Casa non a toquei. Bueno, que decir, despois do que dixeches, bueno, a mí o remate lerei outros poemas distintos. Pero bueno, explicaros que este é un material que, supoño, pois non o sabemos ben certamente de exacta época en que empezou meu pai a escribirlos, pero así un xeito aproximado pode decirse que dos anos 50, tal vez antes algún poema da época de Pontevedra, pues, ou era algún que quedara guardado en un caixón. Caso que despois, cando marcha ele a miña mãe marcha para aquí, para Vigo, pois é de pensar que unha parte dese material estuvo guardado hasta os anos 60. É difícil saber que material é dunha época de outra, pero con seguro que, o que citou aquí Antón, nos anos 60, no ano 61, no 62 sae publicada no Canoite de Pedra, pero no ano 60-61 é cando o famoso cancionero Einaudi se publica recollendo todo un material que había clandestino de toda España. Estaba Gastotero, Celaya, meu pai e outros, non? En ese cancioneiro que fixose unha edición en Montevideo, o pouco de saír o italiano, pois aí recolles exactamente ese material. É unha pena que ese cancionero non se te animas de botar a sacarlo. Si non me meten na cárcel despois desta, sí. Ese xa é un material que é histórico, non? Bueno, pois aí nese cancioneiro, aparte de que unha parte, como estaba o fillo de... se chamaba... non me acordo agora. Musicou varios poemas que aparecían no cancioneiro. En ese aparece, con outro nome, a cantiga esta de Santo Cristo de Fisterra, non? Santo das Barbas Douradas, etc. Que é coñecido, bueno, hoxe en día se pode decir que é unha cantiga popular, non? Da arraigo popular. E despois saía outro soneto que
que era o de Paco Cabrón, non recordo se saía tamén o de Sebal Caimán, porque meu pai esa letra non te saludei, perdón Xesús, que ti ben sabes que músico, non? Sebal Caimán, pero adaptou uno con unha letra, non? Parece que non fun capaz de atopar a música desa readaptación do clásico colombiano, non? Da zona de Barranquillas. Pero, bueno, por aí debe andar, seguramente. O caso é que todo ese material da época de Vigo sae, bueno, da época de Vigo, da época dos anos 60 españoles, que eran uns anos, pois, ben coñecidos históricamente. Sae ese libro acompañado dun disco, onde está recollido eso en internet, hoxe en día se pode ver todo ese material. Bueno, pois este libro, daquelas estaba Fraga Ibarne dirixindo o ministerio, e, bueno, montouse un lío bastante gordo. O caso que o editor toma nota, prohibironlle de outras cousas a entrada en España. Bueno, o caso que acompañado bueno, meu pai tamén parece ser que anduveron investigando quen era o autor da letra esa, non? Era captiva de Santo Cristo de Fisterra. Bueno, a cousa que dou así, máis ou menos. Sae Longa Noite de Pedra, e, bueno, pois daquelas estaba moi de moda escribir determinado tipo de poesía e dun xeito así, digamos, clandestino, pero non porque fora unha cuestión máis ben política, sino máis ben personal, non? Entón eu que Foz, que amigo de meu pai, un dos fundadores do PEGA, pois chamáballe a guerra poética, non? E a mí gustoume ese xeito de esa terminoloxía, pois adopteina, non? Entón, a guerra poética consistía non a guerra contra o régimen simplemente, a guerra entre personaxes distintos, pois non solamente políticamente, sino vitalmente, non? Entón, meu pai, nese aspecto, pois, digamos, herdeiro de Quevedo, e de outros, como pode ser López de Ayala, Rimado de Palacio, bueno, toda unha serie de clásicos da poesía popular e non tan popular española, non? E meu pai, pois, principalmente penso que era seguidor Quevedo, non? Sobre todo na construción, na arquitectura dos sonetos, que no libro, pois, non sei, me parece que como era, que decía o soneto magno, que, bueno, unha cosa que me invento eu, pero é unha especie de poesía demoledora, é dicir, un soneto ben feito contra alguén, pois non hai xeito de pararlo, non? En eso, meu pai, e tamén Arcadio López Casanova, tamén era un bon constructor, tenía unha boa arquitectura con respecto aos sonetos. E, en esa época dos 60, pois, pónse de moda ese tipo de poesía que se tiraban uns a outros, non? Era un xeito de compensar outras diferencias entre estas personas, pois, dunha maneira elegante, a veces outras non tanto. E a veces se preguntaba quen eran os autores e quedaba cousa así, non? No libro eu recollo, bueno, pois, cartas que se escribían, bueno, fragmentos de cartas que se escribían entre uns e outros, contando se era este ou era outro. Bueno, eso, digamos que desde o punto de vista político non tiña maior consecuencias, pero desde o punto de vista personal, pois, supoño que sí. E, de feito, está recollido por aí en algúns libros non vou a nomear, pero de xente coñecida, onde sacan poemas, pois, bastante, digamos, potentes, non? Bueno, o caso é que este material corresponde unha parte aos anos 60. No 66 meu pai marcha para Venezuela e
no 68, este libro, teño que explicarlo, non? Isto non existía, o sea, non hai un tal Cabronario. É un material dos textos distintos uns, sonetos, décimas, hai unha mistura poética. Pero como libro, un corpo, un libro feito, non existía como tal. Era o nome que lle daba e que nos guardábamos familiarmente falando, pois, a ese material, que unha carpeta nun caixón, pois, supo pasar os anos, e tampouco penso que tuvera a idea de publicarlo, o tal como está recollido aquí. E no 68 edita Cantigas de Escarnio e Maldicer, que para min é o predecesor do Cabronario, porque está na mesma línea, non? Poética. Do 68 aos 70, 71, penso eu que esta autoedición que acompaña a edición de tapas duras. Na outra edición de tapas blandas vai o texto no interior, pero non vai a reproducción. Ben, esta reproducción facsimil é a segunda parte, o sea, dese material que evidentemente forma parte do Cabronario, aínda que feito en castelano. Algunos destes poemas que aparecen no César Enano, algúns están escritos en galego, pero pola razón que sexa, eu non sei por que este material estaba en castelán, sei que hai algúns poemas que sí estaban en galego e outros non. Algún editado por aí, por exemplo, un con o nome de Pectán, Casa del Rei, un pseudónimo estrano, que non sei por que o recolleu. O caso é que firma esos pseudónimos según lle peta en un momento. En este, César Enano, pois, recolleu, usa un pseudónimo, pois, así curioso, que é Stouque Botolumen. Bueno, pois, facendo o xogo, como se fora xaponés, bueno, xogo xaponés. Este é, para mí, a cerna do Cabronario, verdadeiramente, aínda que Cantigas de Escarnio e Maldicer pode decirse que é o predecesor deste. E que recollense 12 poemas que algúns se habían sido publicados en galego. E a posteriori, pois, quedou guardado en unha carpeta moitos destes poemas que, por as razones que foran, pois non chegou a publicar, pero non podría eu decir por qué. Seguramente algúns deles porque viviran aínda na época, pois, senta que iba dedicada ou non. Por exemplo, aquí hai un soneto dedicado a Ramón Ribero de Aguiar, que foi nos anos 40 en Pontevedra, foi o director de taxas da Dirección de Taxas de Pontevedra, a Fiscalía de Taxas, mellor dito. E tal Ramón Ribero de Aguiar é coñecido históricamente en Galicia, tráxicamente, porque ele foi o responsable da condena a morte de Alexandre Bóveda, non? E non solamente Alexandre Bóveda, sino de moita máis xente, toda ela inocente, porque a mellor a súa culpabilidade consistía en pertenecer a algún partido ou ter unha forma de pensar. Este home pois, foi montando xuicios por toda Galicia na guerra e condenando a morte moita xente. Entre eles Alexandre Bóveda, que xa é coñecido ben. Este non sei que sae no Cabronario, que é unha recollida que fixen eu dese material. Parte deste material, a partir dos anos 66, que cando se establece en Galicia, sigue facendo, escribindo. Algúns dun xeito tipo soneto e outros, bueno, pois, outro tipo de modalidade poética. O último, penso que é este.
son estes poemas. Al César Hernano, que son, poden ser, non o teño claro, pero poden ser entre os anos 71 e 73. Penso que 71 e 72, porque no 73 é cando se ven para Madrid, para España. É dudoso que isto houbera publicado en España, porque as condicións políticas daquela época penso que non permitían a edición deste tipo de poesía, non? Entón, en Caracas, paralelamente a este tipo de poesía en castelán, tamén escribiu en galego, pois, contra outro tipo de personaxes que se daban moito por ali en a comunidade de migrantes de Caracas, en general de Venezuela. Esa parte está editada por Ramón Nicolás en as obras completas en galego, polo tanto, non tiña xa que ver con isto porque xa está editado, pero isto algúns poemas poden ser que hubieran sido editados, pero mayormente isto é un libro de inéditos, e ten, que é o que iba a exponer, non existía como tal libro, existía ese material, pero nunca hizo unha carpeta. Entón, era necesario pois darlle saída a ese material, e o que pasaba é que Ramón Nicolás, un dos volúmenes das obras completas en galego, fala justamente de eso, de que dun editor valente, pero non había unha editorial nesa época, tamén non fixemos nada porque é un material que estaba guardado, pero non había esa necesidade familiar de collerlo, porque hai que traballar, claro, tamén. Entón, bueno, pois hasta que un día me din conta eu que Cabronero tiña que sair á luz, porque, bueno, é forma parte da memoria histórica. Por que? Porque se retrata unha época que para moitos xa a día de hoxe, pois, den pasada, e que está nos libros, bueno, pois, e que haberá xente que se acorre moi ben de cales eran aqueles tempos e como se gastaban políticamente, ideolóxicamente, a xente que levar a cabo unha actividade intelectual ou política e ideolóxica. Este libro recolle moitos personaxes desa época. Recolle bispos, militares, políticos, xente que tiña que ver con os partidos oficiais da época, situacións, tal vez algunhas datas señaladas nacionais do regime franquista. Despois, como ben dixen antes, da época de Vigo, recolle de personaxes que sí estaban vinculados a mellor ao sistema político, pode ser que administrativo, e tamén académico, porque aquí saen académicos, xente que estaba vinculada á universidade, con a universidade ou aos institutos. Xente coñecida, algunha outra a mellor por vos, non? Porque son xente desa época, non? E que solamente queda, penso eu que pode quedar, eu penso que non, que xa me dá que cando eu estaba escribindo, recomponendo este libro, ese personaxe tiña xa 90 prácticamente 90 e pico anos. Penso que non, que xa debeu morrer. Que ben retratado o remate do libro na sección de poemas galegos, non sei se adivina quen, non? É un soneto. Entón, todas estes poemas en este libro é un libro histórico porque non solamente é o itinerario poético de un personaxe que pudo haber sido o meu pai, sino que é o retrato de unha época moi completa, pero sobre todo é o retrato dun cabreo que tiña en ese momento unha persona, pero que reflexaba o cabreo que estaba asentado no propio país.
É dicir, o cabreo de O Cabronario este é a sorte dun libro que se pode editar porque esa persona era un poeta, pero o que facía recoller un estado de ánimo desa época, é dicir, a xente estaba moi cabreada como está hoxe. Habería que ver se hai alguén que pudera facer un material como este, supoño que sí, facer unha especie de cabronario. Supoño que Galicia adiante, España adiante, seguramente haberá máis de un autor que teña recollido no caixón poesía deste tipo. E habería que averiguarlo, non? Para ver como é o cabreo da época do régimen franquista, a ver como é o cabreo de día de hoxe. Porque, bueno, pues, porque seguramente sea equiparable. É dicir, a xente de hoxe tamén cabrease igual que naquela época, ou máis. Habería que ver o dominio poético se sería o mismo, sería outro tipo de poesía, pero a temática seguramente é a mesma. Eu, a verdade é que os podería falar máis deste libro, pero penso que a idea é de un material recollido, unha reconstrucción histórica. O libro está dividido en diferentes seccións. Unha delas é o que é propiamente o linear, que fai unha aposta histórica e literaria do autor, o recorrido, e despois veñen, como chamarlle, unha especie de notas históricos xeográficas nas que se van facendo o recorrido poema por poema. Non en todos, casi todos. Algúns deciden que non merece a pena. Ben despois destas notas a reproducción del facsímil, ben o que son os 12 poemas, despois veñen os poemas que xa se pode decir inéditos, e o remate veñen 4 poemas en galego. En total son 45 poemas, dos cales 41 son en castelán e 4 en galego, non? Entón, eu quería rematar, para non darvos máis a lata, non se podía decir máis cousa, pero verdadeiramente creo que está todo dito no libro. Con permiso de Antón, vou a ler poemas, non moitos, pero para rematar. Este pertenece al César Enano, que é como se chama a edición facsímil sobre o original, al César Enano. Este pode ser que hubiera sido reproducido en algún sitio, pero a día de hoxe podese decir que, aínda que sexa isto unha edición, autoedición, porque isto foi meu pai con os cartos, non sei se do Partido Comunista de Venezuela, non sei, meu irmão, non sei se anda por aí, decíame outro día que con algúns cartos do Partido Comunista de Venezuela que, bueno, pues facían cousiñas así. Entón, pois, fora así ou non fora así, é unha edición que non sei que tirada podería ter, non moi grande. E por aí, pois, xa non queda. Por iso, consideramos que o estar vencellado a un tipo de poesía pois, que verdadeiramente se pode decir que a César Enano forma parte do Cabronario. É dicir, antes de outro material que ven aquí editado, xa estaba este material. Entón, eu quería lervos algún que outro poema para que pensades, escoitedes e pensedes cales son os aires deste libro, que en certo xeito non fai concesións, non é unha poesía que faga concesións de ningún tipo, como ten que ser a poesía, sin facer concesións a ninguén, ni a ningún tipo de régimen político ni situación política, porque senón a poesía está verdadeiramente condenada. Dos móviles ambulantes. Helos aquí, la Carmen y el Pacomio, camino de la barca de Caronte. ¿Tendría yo que ser un xenofonte para contar la hez deste binomio?
Mas como non lo soy, diré mi encomio al Padre Tiempo, autor deste desmonte, desta imagen senil, deste bifronte, retablo de la momia con su momio. Diré que siento un gozo inenarrable al ver este gráfico esperpento, la estampa desguazada y miserable de la pareja vil y detestable, requenqueando sin hálito ni aliento, camino del ocaso inevitable. Ese un retrato, evidentemente, do general Franco e máis da muller, que era tamén un personaxe pois moi especial. Estaba dedicado a noso rei emérito, o cal tiña unha especial simpatía, que chamase Juan Carlos Borbón e Borbón. Este é máis definitivo. Sin dudas dos veces noble, quien dos veces es Borbón, pero es también sin opción felón por partida doble. Según la historia comenta, un Borbón que felonea y un felón que borbonea es lo mismo a fin de cuentas. Y para que el caso encuadre en felonía ejemplar, plugo al felón comenzar por borbonear al padre. Alguna gente devota de este Borboncete dijo que aunque idiota era buen hijo, pero ahora es solo idiota. Un rey que en felón no es manco, sobre nuestra patria avanza. Solo queda la esperanza de que borbonee a Franco. Para cansarlos más, bueno, decidín que uno a ler. Que o que dá este soneto é que verdadeiramente é o soneto que abre ao que é o corpo verdadeiramente do propio Cabronario, non? Pensaba non leerlo, pero bueno, vou non ler. Soneto del Paco el Cabrón. Cabrón por vocación ni por ralea. Este é un poema, pois sí que xa é coñecido, porque este viña no Cancioneiro de Naudi. O que pasa, saía tanto en canto a texto, non foi musicado. Cabrón por vocación ni por ralea. Cabrón por los costados y entresijos. Cabrón por la mujer y por los hijos. Cabrón de una prosapia gonorrea. Cabrón que nos estruja y merodea, con cabrones negocios y amasijos. Cabrón de bancarrotas y de alijos. Cabrón que nos escupe y que nos mea. Cabrón de la cabrona clerecía, que ensalza su cabrona tiranía, y al gobierno cabrón de misa y torta. Y aquí mi cabronada acabaría, pero hay otro cabrón más todavía, y es el pueblo cabrón que lo soporta. Esto tengo que decir que políticamente non é correcto facer un remate dun soneto deste xeito, pero hai que entendelo no momento. É dicir, o sea, mellor en día non se podría, habría que adaptalos a unha linguaxe propia desta época. Pero daquela, pois sí, chamarlle cabrón ao pueblo, tamén de vez en cando hai que facelo, porque é o sostenedor de unha serie de situacións, e, polo tanto, non hai que tamén ser moi especialito a hora de escoitar as cousas. ¿Sí? Este, por exemplo, que non ten nada que ver con España, en canto a quen vai dedicado, porque eu non sei a quen vai dedicado, pero chamase Décimas a un coño de madre. A mellor, para os que non o sabedes, en Venezuela coño de madre significa, pois, fillo de puta, máis ou menos que se podría traducir desa maneira, non? Entón, Décimas a un coño de madre foi escrito en Venezuela e debe estar dedicado a alguén, pois, non podría decir, pero a alguén moi importante, porque para escribirlle unhas décimas, pois teria que ser, ou polo menos alguén que non lle caía ben. ¿Acaso tu mamá no es concubina, ni fue jamás caminadora, ni coima de burdel, ni puta fina, metida suripanta bailadora? Y hasta que pueda que sea una señora más pura que una monja Josefina. Pero ello, desde luego, no refuta una verdad de sobra demostrada. Que aunque tu madre sea muy honrada, tú eres sin discusión, hijo de puta. Para rematar, sea este último, que pues bueno, pues aquí hai un material tamén dedicado á iglesia daquela época, que, bueno, en algúns aspectos cambian hoxe en día, pero en outros non. Entón, este vai titulado Un miembro do Opus Dei.
con isto remato, porque senón os leo o libro inteiro. Santón cristero, flor de sacristía, mezcla de puto e lego trabucaire, chupacirios de pus que pudre el aire, antes tan puro de la patria mía, gamberro clerical en obra pía, hisopo de memez, fervor castrado, eructo episcopal amadamado, que dice amar al prójimo y reclama para nuestro país este programa, 100 curas por kilómetro cuadrado. E con isto, benvidos, e gracias por isto. Se queréis facer alguna pregunta, temos 5 minutos, e se non, pois, o deixamos aquí. Veña, pois moitas grazas a todos.